A aposta pola innovación no mundo empresarial pode servir tamén para potenciar proxectos que teñan un obxectivo social. Esta é a filosofía do programa Connecting for Good Galicia, patrocinado por Vodafone e a Xunta, que celebra a súa segunda edición apoiando a emprendedores que van máis alá do beneficio empresarial. 6 empresas de características moi diversas foron elixidas para participar no proxecto. 3D Acoustic é unha delas e dedícase á fabricación de audífonos personalizados aproveitando a impresión 3D. Algunha desas funcionalidades pode ser un pouco unha especie de xeolocalización que o que pretendemos sobre todo en persoas maiores que teñen que estar moi pendientes sobre todo dos seus familiares, pois que os familiares teñan a tranquilidade que poden estar ubicados a través dese dispositivo do que falamos ao principio. As empresas participantes no programa contan cun plan de formación de 6 meses, no que reciben asesoría experta no campo da comunicación, as ventas e o negocio en xeral. Ademais, dispoñen dun espazo físico para traballar no Centro de Emprendemento do Gallás e reciben unha axuda de 2.000 euros para a posta en marcha do proxecto, ademais de facilidades para realizar contratacións. O que buscamos é situar a Galiza no panorama nacional e incluso europeo como un referente de aplicación das tecnoloxías en el ámbito social. Para nós, para Vodafone e para a Fundación, este é un claro exemplo de colaboración público-privada que busca, desde logo, que todo este esforzo que fan as administraciones e as empresas acabe nun beneficio para a ciudadanía. A maioría dos participantes no programa non conta cunha gran experiencia empresarial e os coñecementos que poden adquirir durante 6 meses poden resultar moi importantes para facilitar o éxito final do seu proxecto. A empresa IT, que aspira a popularizar a impresión 3D para usos moi diversos, é outra das seleccionadas. Para nós supón un proceso de aprendizaxe que de outra forma non podíamos adquirir, xa que, bueno, somos xente moi xove, eu teño 25 anos e acabo de sair da universidade e, polo tanto, o mellor saberei moito de impresoras 3D de enxeñería, pero de facer unha empresa e de emprender, pois non teño moita experiencia, polo tanto, entrar a participar nun programa de aceleración como o de Vodafone para poder adquirir estos conocimientos e non cometer tantos erros como se cometería non estando nesta programa de aceleración, pois é o mellor que me queda. Empresas de campos moi diversos participan nun programa que xa permitiu que 4 firmas seleccionadas na primeira edición puseran os seus produtos no mercado, mentres que outras 2 se atopan en fase de maduración de negocio. Agora, outras 6 empresas buscan o seu camiño para demostrar que os seus produtos e servizos poden servir para beneficiar ao conxunto da sociedade.